Denlle voz ao escano da señora Adán, por favor. Señor Tellado, a verdade é que a súa comparecencia de hoxe non soamente que a estén seguindo os traballadores, e que, dende logo, que cando este na rede será para analizar con detalle. Será para analizar con detalle. Non sei se vostede poderá dormir coa mala conciencia, porque vostede está... Sí, coa mala conciencia dos seus veciños e veciñas. É capaz de sair aquí, señor Tellado, e decir de verdade que non hai un traspaso ao Ministerio de Defensa? É capaz de dicilo? Vostede leu os acordos do Consello de Ministros e é capaz de decir aquí que non un traspaso ao Ministerio de Defensa? Vostede é capaz de decir calquera cousa. Calquera cousa. Por ese vocero do Partido Popular, es que se non é vocero do Partido Popular, calquera cousa é capaz de decir. Hai un traspaso ao Ministerio de Defensa porque vostedes non teñen intención da construción civil en Navantia, como tampouco tiñan ningún interese do dique flotante, igual si de presentalo, igual si de facerse fotos, pero non realmente de construir o dique flotante. E vostedes non quixeron desenvolver a lei do sector naval de Galiza. Era tal a presión que tiveron que votar por esa lei, pero non a desenvolveron. Diga o que lle dé a gana, pero non a desenvolveron. Salga aí, dígame que punto da lei está desenvolta. Salga aí, diga efectivamente que punto da lei desenvolveron do sector naval de Galiza. Ningún. Non nos veña a decir que buscan carga de traballo. O sector naval en Galiza está en perigo de extinción. E vostede ven aquí a sinalar co dedo, pero vostede ten unha grande responsabilidade, porque o portavoz do goberno do Partido Popular de Galiza sustenta ao goberno e está defendendo as decisións de Madrid. Polo tanto, vostede ten unha grande responsabilidade. Pode aceñar a cabeza o que lle dé a gana. Non sabemos que se van a votar que sí ou que non a esta iniciativa, porque aquí veo a falar do pasado, das reconversións naval que se fixeron efectivamente na ría de Ferrol e que nos levaron a esta situación na cal o Partido Popular ten unha grandísima culpa. Non mire para outro lado, ten unha grandísima culpa. Vostedes... Tengo un problema co espello retrovisor. Tengo un problema co espello retrovisor, señor Tellado. Vostede posiblemente chegará un momento onde non poda entrar na comarca de Ferrol, pero igual non importa, No, eu Silencio, por favor. Simplemente lle fago unha hipótese, porque vostede chega aquí e é capaz de decir absolutas mentiras sobre o que está facendo o goberno galego a respecto do sector naval. E quero... Non se poña nervioso. Vostede pode presentar iniciativas sobre o sector naval e falar aquí a esgalla. Por que non as presentan nunca? Por que non hai ninguna iniciativa do Partido Popular sobre o sector naval? Por que están calados? Por que solamente cada vez que sale aí fala do bipartito, de Zapatero, da prehistoria? Non, fale do futuro. Que fixeron vostedes nos 6 anos que leva o señor Feijóo? Nada. Que fixo desde que chegou Rajoy? Agora estamos vendo privatizar Fene e Ferrol, deixalo para o Ministerio de Defensa. Nada máis, eso que están facendo. Mire, ni tan siquiera son capaces de ter bolsas de formación para o Estado galego. Vergoña que lle debería dar. Remate, gracias, señora Adán.